Todo o mundo se pode imaginar, non son momentos fáciles, pero tamén son momentos de firmeza. E eu neste momento quero facer dúas reflexións, que ademais, por desgracia, non son moi habituais en todo o que estamos vendo no panorama nacional. Primeiro, manifestar o máximo respeto á xustiza. Non vou criticar as decisións judiciais, o que pido é que asa xustiza que sexa unha xustiza rápida, pero, por suposto, máximo respeto a calquera decisión judicial. E o segundo é poñer en valor a decisión de Alfonso Villares. Alfonso Villares é unha persoa que pola súa condición de conselleiro tiña a condición de aforado e decidiu renunciar ao seu aforamento e, polo tanto, recibir xustiza, ser enxuiciado por un xulgado ordinario, pensando que será a mellor maneira de acreditar a súa inocencia e, ao mesmo tempo, de preservar, como el decía hoxe na súa declaración, a credibilidade das institucións. Por lo tanto, creo que isto é unha mostra da súa firmeza, do convencemento da súa inocencia, e eu agardo que se faga xustiza e se faga xustiza canto antes, o allá que poidamos recuperarlo para a vida pública. Ao mesmo tempo, a Administración ten que seguir, a Xunta de Galicia ten que seguir o seu traballo, e mañá mesmo tomará posesión en sustitución de Alfonso Villares a nova conselleira do Mar, Marta Villaverde, que ata o día de hoxe era directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro na mesma Consellería do Mar.